Bueno, era para explicaros sobre a tumba dos olvidados, que pouco sabedes que existe. Ali, na cemiterio municipal de Muxía, hai unha lápida co seu nome, Os Olvidados, de cor branca. Eso ten unha explicación, porque se chaman Os Olvidados e porque está ali a lápida. Todo comezou sobre a finales dos 50 ou a principios dos anos 60, cando un mercante totalmente descoñecido que non se ten nada sobre el e dos seus tripulantes encallou nos baixos a punta da barca. A verdade é que nadie reclamou os corpos, e pasou algo parecido como o naufraxio do Serpen en Camariñas. Nadie identificou os corpos e todos os seus corpos dos tripulantes enterráronos no cemiterio municipal de Muxía. Bueno, non se ten datos sobre o barco, nin dos seus tripulantes, nin dos números de cantos, pero según os testimonios de muxiáns, foi un mercante que totalmente despedazouno contra as pedras da punta da barca. Supoño que todos os muxiáns sabremos como traballa ali o mar, non? O único que encontraron os veciños de Muxía foron chapas de ferro e os corpos en vida daqueles tripulantes. Bueno, un saúdo cordial a todos e moitas grazas por escoitar.